Homo sapiens, obra curta de 1974, que leo nada máis que a introdución. Di así: os homes féchanlle as portas ao sol que declina. William Shakespeare, Otelo, acto III. William Shakespeare, nacido en Stafford-on-Avon, o 23 de abril de 1564, e morto no mismo lugar, o 23 de abril de 1616. Advertía como un doce de sacogo interior, reacción quizáis fronte ao empacho causado pola desmedida restra de gabanzas que acababa de escoitar. A súa man pulsou entón con firmeza o mando a distancia. Esvaéronse as cores, borrouse a face do locutor e deixouse de escoitar a súa voz. O brillante recadro ficou tan só lixeiramente entintado como unha débil luzada que nada máis que lle permitía distinguir no medio da penumbra na que se atopaba sumida a estancia. Tremíalle o pulso e latexáballe fortemente o corazón, sinais inequívocos da profunda afectación que todo aquilo lle causaba. Íntimamente non tivo máis remedio que admitir a afectación e o engado daquelas palabras. Trasábase este dun pecado do que moi poucos conseguían verse ceibes ou sustraerse, aínda que se amosase renitente sempre a admitir unha culpa como aquela. Un home como a él non se podía deixar engaiolar por algo tan pueril. Era tanto como renunciar abertamente a aceptar a idea e o convencemento da existencia dun ser humano auténticamente ceibe e íntegro como que tanto gustaba defender. Aínda así, por un instante, o seu pensamento detívose na análise de algunhas das consideracións e comentarios que acababa de escoitar. Despois, maquinalmente case, como se tan só se tratara dun acto reflexo, fixo un movemento coa súa man esquerda. A esfera do reloxo amosouse entón iluminada, mentres unha voz grave e ben modulada anunciaba a hora, o minuto e o segundo nos que estaba a vivir. Púxose en pé. Faltaba moi pouco xa.